Galicia rexistrou máis de 44.000 doazóns de sangue no que vai de ano. Gómez Caamaño anima a cidadanía a sumarse á campaña de verán Un alento de vida. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, e a directora da Axencia Galega de Doazón de órganos e sangue, A2, Marisa López, presentaron esta mañá a campaña de doazón de sangue para este verán. Baixo o lema Un alento de vida, fan un chamamento á cidadanía a seguir participando e acudindo á unidade móvil do A2 nun ano no que Galicia superou xa as 44.000 doazóns. Unha campaña que vai iniciarse coincidindo con o Día Mundial do Doante de Sangre, que é o 14 de xuño, ¿no? A pesar de que moita xente está de ocasións durante o período estival, as necesidades asistenciais do Servicio Galego de Saúde siguen aí, ¿no? Necesitamos aproximadamente o que son 400 doazones de sangue a día, ¿no? O que fai que durante todo o verano, ¿no? Pues, as necesidades dos SERCAS pues, establecese aproximadamente en 22.000 doazones, ¿no? Necesarias, insisto, ¿no? Para atender pues, todas as necesidades que timos nos hospitais, ¿no? Un alento de vida arranca a mediados de xuño e finalizará o 31 de agosto, percorrendo 170 concellos de Galicia. Que vai implicar aproximadamente 800 desplazamentos das 10 unidades móviles, ¿no? Mais as 2 de reserva que tes a Axencia de Doazón de Sangue, ¿no? Poñer en valor a solidaridade, ¿no? E a generosidade de toda a poboación galega, ¿no? As cifras falan por si solas. No ano 2025, no, pues, máis de 105.000 doazones de sangre, no? Creo que foron tamén cerca de 9.275 novos doantes, no? Lo que levamos de ano 2026 xa levamos 44.000 doazones, lo que reflecta pues, perfectamente o que é o altruismo e a solidaridade da poboación galega, no? Agradecer o traballo de A2, no? Esos 105 profesionais, médicos, enfermeiras, tecais, condutores, no? Que fan un excelente traballo durante todo o ano, no? E tamén poner en valor pues, todas as persoas que colaboran. A Axencia convida a todos os cidadáns a formar parte desta nova campaña de doazón. Para poder doar sangue hai que ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e non padecer nin ter padecido enfermidades transmisibles polo sangue.